A formación profesional está de celebración en Ribeira. Son xa 50 anos desta ensinanza no municipio nos que se foi impulsando a formación en estreita colaboración coas empresas da comarca. Hai 50 anos, no curso 1975-1976, impartiuse por primeira vez formación profesional en Ribeira. Foi na última planta do antigo mercado municipal e o CIF Coroso conmemora esta efeméride con diferentes accións. Diversos puntos do municipio, o mercado e unha vivenda en concreto amosan polas noites o logo conmemorativo deste aniversario e o centro impulsa diferentes actividades para poñer en valor este medio século de FP no concello e na comarca. Vamos a facer un libro conmemorativo, estamos traballando nel, a ver se non morremos no intento. Entón, bueno, o máis complicado pois, é recuperar imaxes e testimonios que aínda hai vivo, non? Vivo, de xente como Ventoso, que empezou pois case un socio fundador, non? Ele, entre outras persoas, Tacho Lijó tamén, que foi profesor de electricidade aquí, que lamentablemente xa non está vivo. Manolo Martínez, que tamén foi un pai dun profesor que aínda está aquí, vale? Entón, bueno, empezando pola historia, o fío conductor que vai a ser a historia dese libro. Recollerase o proceso que tivo a FP en Ribeira, dende que xurdiu como unha sección delegada do Politécnico de Santiago, pasando por converterse en centro no 1981 ata a actualidade. E, bueno, pois vamos a ir pois reflexando no libro toda esa trayectoria do centro, os cambios máis significativos e relevantes, a máis como vamos a ir destacando pois xente que pasou polo centro e que levou a xente que leva moito tempo no centro, que, bueno, que pola súa especial relevancia, pois aportou moito a FP. O centro realizará un vídeo conmemorativo e impulsará unha exposición fotográfica no seu interior que verá a luz coincidindo coas xornadas de portas abertas. Aínda que o acto central será unha gala que se desenvolverá o 27 de xuño ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Ribeira. Agradecer a labor de moitas persoas que estuveron no centro e tamén a labor das empresas que nos apoiaron, vale? Porque isto non é posible sin a formación que somos nós e despois tamén, agora, máis que nunca, pois a formación nas empresas, non? Sabes que hai unha nova lei de FP, entonces, bueno, a formación nas empresas é fundamental hoxe en día, e temos que contar cas empresas. Entonces aí, pois ao longo da historia tamén queremos destacar empresas que pola súa especial relevancia pois están implantadas ahora mesmo aquí na comarca e están desarrollando pois o sector productivo, non, da zona. E, bueno, incluso hai exalumnos que teñen agora empresas, non, líderes nos sectores de aquí da comarca. Acto no que se recoñecerá e porá en valor a FP, formación que se implantou en Ribeira hai 50 anos e que foi crecendo de maneira gradual ata contar cun gran número de alumnado e de alternativas. Sufreu moitas transformacións, non? E, bueno, máis que nunca eu creo que estamos xa aí achegándonos moito ás empresas, as necesidades das empresas, do sector productivo que hai na zona, e fruto deso é a relación que temos, non, permanente cas empresas. Ahora necesitámola xa, porque as empresas tamén teñen que dar a súa formación cando os rapaces van ali, non? Entón, bueno, xa temos un departamento de relación con empresas potente, estamos traballando con máis de 1000 empresas da comarca, bueno, non se pode, digamos, entender a FP sin as empresas, e as empresas sin a FP, non, hoxe en día. As familias profesionais foron aumentando para dar resposta ás demandas do tecido empresarial da comarca. A oferta formativa se adaptando, non? Cada ano, pois, mira, nos recollemos as inquedanzas das empresas, as necesidades que teñen de formación, e as vamos implementando na oferta, non? E, bueno, tamén creo que xa a FP xa é moito máis coñecida, non? É unha formación moi accesible porque está aquí ao lado da xente, cerca dos domicilios das familias da comarca. É unha formación que posobrigatoria que dá acceso moi rápido a un traballo remunerado e cualificado, ben remunerado. Bueno, eu creo que hoxe en día apostar pola FP é unha aposta de futuro, non? A nivel laboral e para as empresas, afirmou que hoxe en día a FP é moi necesaria pola alta demanda que hai de operarios vencellados á mecánica, industrias alimentarias, frío e calor ou obras. O CIF Coroso conmemora os 50 anos de formación profesional na comarca con máis vida que nunca.